Agora mismo, señoras e señores, estánse colocando no escenario unha agrupación folclórica da que lles quero falar inmediatamente. Se hai algún gaiteiro importante, posiblemente o gaiteiro máis importante de máis sona que houve en toda a historia do mundo da gaita, ese Avelino Cachafeiro, o gaiteiro de Soutelo. Decir isto, señoras e señoras, é decir con letras mayúsculas a historia da gaita en Galicia. Posiblemente o considerado como o mellor intérprete da gaita. Como decía el, arriba esas mans. Cando vexan vostedes, cando vexan estes rapaces agora como tocan, esa forma de tocar a gaita torcendo un pouco o punteiro. Arriba esas mans, que así se pode executar mellor o punteiro. Bueno, Avelino Cachafeiro fundou xunto co seu irmán Bautista e co seu irmán Castor e co seu pai Fermín un grupo mítico que foron os gaiteiros de Soutelo. Posiblemente a eles tamén lle debamos esas que son as formacións habituais dos cuartetos de gaitas que coñecimos e que tantos pasaron por aquí polo lugar. Non crean vostedes que a internacionalización da gaita chega dende hai 2-3 días, non. No ano 39, os gaiteiros de Soutelo, aquel Avelino Cachafeiro, os seus irmáns e o seu pai, foron ás Olimpiadas de Berlín a tocar a gaita. Decíanlles na fronteira, e vos que sodes, de escardas ou de dereitas? Anos difíciles aqueles. E eles decían, nós somos de Soutelo. Así contestaban os gaiteiros de Soutelo. Este Avelino Cachafeiro foi un grande artista, porque aparte dun magnífico gaiteiro, pois era pintor, aparte era poeta. Ademais, decía el, deixo a gaita porque o que quero é ser poeta. Miren que cousa máis bonita. E escribía cousas, por exemplo, como eu máis alá de morrer resurdirei tocando a gaitiña na longa gallola do vento co froleo da alma miña. Bueno, señoras e señores, o bonito de todo isto é que, gracias á familia que continuou de Avelino Cachafeiro, o seu sobrino, que anda por aquí hoxe entre nós, dixo que os gaiteiros de Soutelo nunca poderían morrer, que iso era unha institución que tiña que seguir adiante, e gracias a Deus eso, gracias a ese esforzo da familia, continuou. E hoxe para nós, por tanto, pois é unha honra rendirlle homenaxe a eses que foron os grandes gaiteiros de Soutelo e como non disfrutar desta agrupación de coros e danzas que nos chega dende Terra de Montes e que se chaman así os gaiteiros de Soutelo. Un aplauso, señoras, e arriba esas mans, rapaces, arriba esas mans.
Os gaiteiros de Soutelo, todo un nome mítico na historia do mundo da gaita. Volverán ao longo do programa de hoxe. Bueno, Son pero as agora... 10. Eu teño en punto. Bueno, paso un minuto.